esta parexa de namorados conocéronse no Paz Tubus, en Ordes, unha noite de marcha. E ali tuvo lugar o seu primeiro bico, que para él foi inolvidable. Vin en primeira persona a chegada de Gonzalo á súa vida. E desde aquela, aínda que con personalidades moi diferentes, encaixaron á perfección. Pero quen contaba que aquel noite de inverno na Horsfield que Varillas andaba pico e pala atrás de Raquel e que varían boda. A mí pillou por sorpresa, completamente. Que nos iba a decir Raquel que aquelas clases de música que se decía que tiña un primo propio para ti e íbamos a acabar no día de hoxe. Gonzalo, queres contraer matrimonio efectivamente o contraes neste acto con Raquel? Si, quero. Raquel, queres contraer matrimonio efectivamente o contraes neste acto con Gonzalo? Si, quero. Quero vos dar a enhorabuena nun día tan bonito pa vos. Recibimos a outros na nosa familia, como é o caso do noso Gonzaliño, que a partir de hoxe oficialmente vas a formar parte da familia Martins de Fusas. Home.